collerte por unha meixeliña así e empezar a darche mordidiñas e darche así que ven como... Ai! Cousa bonita. Moi bons días, familia. Como andamos? Estou aquí pensando que se che collera así... simplemente un pellizquiño. A miña familia lévase moito de morder nas meixelas. Como que non? Meixelas ou faceiras. Aí o tes, volve a fiar este tipo dunha maneira que mete medo. Chámame o fiador. Pero é que hoxe temos unha receita estupenda, maravillosa, que non ten nada que ver cas faceiras de ningún animal que ande polos praos. Non, anda polo mar. Hoxe, faceiras de peixe, sapo americana, con unha salsiña, macho, con esa salsita. É a mariñeira, realmente é a mariñeira, pero que vou facer unha especie de salsiña americana, xa verás como vos gusta, que ides flipar. Entón, é como un híbrido, como fago eu sempre. Collo un pouquichiño daqui, un pouquichiño dali, fago esta historia, empezo a facer así un pouco. Cando veña Lidia, voulle coller por unha meixela, a ver que me di. Bueno, vamos a presentar os ingredientes e de seguido comezamos a cociñar. Por aquí, un pouquiño do que estamos a falar, desa faceira, neste caso, do peixe sapo. Ben limpiña, sen peles, sen tal, que moitas veces se poden comprar de maneira que non collas simplemente a dunha cabeciña, vale? De feito, estas son ben grandes, despois o que temos son os osiños desa cabeza para facer que? Un caldazo que ides flipar. Xunto con iso, unhas patacas, temos tamén aquí uns lagostinos, temos algo de coñac, un chisco de viño, aquí tomates, temos ceboliña, e temos, por suposto, un pouco para esa salsiña que imos facer, este tomate concentrado, un pouco de pemento en pó, abelás, allo, cayena e patacas. Pois veña, home, que hai receita para dar e tomar. Xa verás como isto está sabordo non. O seguinte, e sobre todo, moi bons días, Lidia. A que andas, Iván? Bons días. Eu ando, como sempre, a intentar que esta xente cociñe na casa. Que se quede aí sentadiña ou que este facendo nas cousas mentre nos está a ver, que nos danos igual o que fagades, mentre tenedes encendida a TVG, estedes mirando o Estache Bo. Por qué? Porque, claro, sempre se aprende algo. Se non aprendes un pouco de cociña, que eso é máis difícil, aprendes algo de nutrición, que é máis fácil, porque explica moito mellor que a min. Pero sempre se aprende, senón entreter un pouco tamén mentras damos un pouco de fiada ás nosas fosas nasais, porque isto tamén, cando empezas a cociñar, cheira todo tamén que non hai perfume que lle poida andar ao quite. Mira, o que temos por aquí é unha receita ben sinxela, pero sobre todo porque vou facer un deses caldiños de endecero. Polo tanto, vouche pedir, por favor, eu collo estas ceboliñas por aquí, que me collas eses lagostinos e que comeces a pelar neles rapidamente. E eu, así como que non quera cousa, vou coller por aquí unha ola e vou coller por aquí tamén unha tarteira onde vou a empezar a facer varias cousiñas. Mira, unha das cousas máis importantes que falamos sempre é o dos caldos, non? É verdad que esas cabeciñas dan un caldo espectacular. Se ademais a eso lle pos uns osiños de rape desa cabeciña do rape, do peixe sapo, mete medo, macho. Saime rape porque saime así, pero realmente chamase en galego un peixe sapo. Sabes por que chama peixe sapo, non? Porque terá a cara fea. Ten unha boca, macho. Primeiro que é un peixe plano, vale? É un peixe plano, que tal? E ten, o sea, unha historia que a xente igual non o sabe, mira, pero aquí igual, nun oso da cabeciña, non, igual xa o tirei. O peixe sapo ten unha boca así, como dos que digo eu que están tristes sempre, sabes? En plan, que lle chove por riba, que lle chove enchan o papo. Vale, teñen así a boquiña. Fai que tal, chea de dentes, non, o seguinte. O que fan é ter aquí unha anteniña en medio dos ollos que fai como se fora eu que sei, pois, imagínate, un krill destes, unha gambiña pequena. E cando ven o outro depredador a pillar esa historia que parece que tal, o tipo fai e pa dentro todo. Como ti máis ou menos cando probas os platos do Estache Bo. Pa dentro como unha piraña plana, non? Máis ou menos, non, é bastante voraz, ademais é un peixe que está nas profundidades, exactamente, pero un peixe que ten moita historia co tema da xente que non lle gusta moito comer cousas do mar. Por qué? Porque ten unha carne super dura, unha carne moi parecida a, pois, poderíamos falar de carne directamente, en vez de carne de peixe, carne, pois, do noso cocho e tal, porque ten bastante máis tensión e tal. Entón, esa xente que non lle gusta moito o peixe, normalmente o peixe sapo gustalle bastante, vale? Ademais ten un sabor suave, como un peixe branco que non ten graxa, ten un sabor suaviño. Vale, mira como che vai o seu territorio, pero é verdad, non ten pouca graxa peixe blanco. Pensa que estou aquí para pelar lagostinos. Ten razón. Pois falo tamén que eu a veces xa me olvido. Eu pensaba que te puxeran axudante.
En serio, mira, isto directamente ímolo facer. Están lavadiñas, vale? Ímolo meter xa no noso caldo. Así xa empregamos hoxe absolutamente todo, así que vou pelar rapidamente. Leva un pouquichiño de verduras. Esta salsiña que antes estaba a dicir que é unha salsiña mariñeira, pero que vou enriquecer, vale? En que así que un monquén non quera cousa, cunha especie de salsa americana. Salsa americana que saiu dun tipo Que era americano, non me digas. Era francés. Ah. Pero traballou en América e cando volveu, xa despois de traballar unha boa temporada, volveu a Francia e montou o seu restaurante pola Bretaña, fixo unha salsa boa e como a xente chamaballe o yankee, o tal, o americano, a salsa americana. Pois Canta parece aprendes. ser que é así, porque antes dicíase que era armoricana, eu xa dixen aquí algún dato e seguín lendo, e parece que os libros non queren ir a do armoricana, que era como unha rexión da Bretaña, que tampouco é así. Bueno, historias para non dormir, pero o que facemos nós é comezar con isto. Vale, como teño todo... Va, mi má, que por encima bule, vas como unha máquina, Lidia. Home, se fora para comer, ainda máis Bules rápido. que dá gusto. Pois mira o que fago eu, xa, se metes eso así preparadiño, porque o primeiro é darlle unha torrada bonita a eses amigos meus, a esas cascariñas dos lagostinos. Así que, lume para aí, veña, aí, dallich. Esta cociña últimamente anda preguiceira, Desde que chegache ti e traballas máis que a min casi, anda ela que quere tal. Non estarás celosa, bonita. Tranquilo, non pasa nada. É que a veces as cociñas hai que tamén tratalas ben, Vale, así, ese pouquichiño tal. Vale, esta verdura vou na deixar por aquí porque vamos facer unha cousa. O primeiro que fago é elementos do mar. Veña, aquí, esas cascas e esas cabeciñas dos lagostinos que me acaba de pelar perfectamente Lidia, para aquí, vale? Eso, e de feito, mirad, esta cousa que parece así caquiña, que non é, para dentro tamén, que é a cabeciña dos nosos amigos. Perfecto. Isto, para aquí. Agora, osos, veña, da cabeciña do peixe sapo. Mirade, non hai mellor caldo na vida que faga este tipo de material. E cando estamos a coller na peixería historias, sempre digo o mesmo. Sede un pouco morrudos como son eu, ter un pouco de cara, tirar pa diante e dicirlle Un pouco, di. a Hortensia, o que quer, un pouco ben, e dicirlle, tes por aí unhas cabeciñas de algo que che sobre. Pa dentro, a facer caldos. Igual che di dunha destas, diche, ti ves o está che bo. Bueno, e diste, sí, que pasa? Moita honra. Veña, eso, que empeza a ruxir, vale? Mirade o que imos a facer agora. O principal de todo isto, desta salsiña, é torrar un pouco, primeiro as cabeciñas, esas historias, coller un par de allos, os outros dous podelos pelar, vale? Porque van ir pa salsa. Nos estes metémoslle un par de cañonazos e van pa dentro, tal cual así. Mirade, eso vai empezar a torrar. E sí ou sí debe levar un pouquichiño de verdura. Neste caso, como ten unha base de cebola tamén auténtica, nós, con esta ceboliña, imos meterlle toda esa historia, toda esa remexida. Por agora, facémolo moi ben. E non sabedes como empeza a cheirar isto. Que máis leva isto? Sempre unha base de algún alcohol, normalmente leva coñá, mirade o que estamos a meter, e tamén ides ver, un segundo por aquí, que ti estás a traballar, un pouco dese tomate concentrado, que lle vai dar unha cor moi guapa. Podía ser tomate, pero tomate imos facer neste rustrido despois, vale? Así que, isto empeza a facer das súas, isto poñémolo por aquí, e isto voulle meter xa para que se perfume ben cunha culler destas que teño por aquí, e non se xa de rácanos, vale? Unha boa chismiña. Porque aquí, agora o principal, non é outra cousa que meterlle auga, pero cando toste un pouco. E, por favor, pensade o que os vou a dicir. Eu quero facer hoxe como un concentrado, darlle moitísimo sabor á nosa mariñeira. Polo tanto, o que imos a facer é non botar auga ata arriba, por iso xa a nosa pota non é moi grande. Por agora, temos aí eso, que se empece. Non teñades medo, que ruxa ben, vale? O que sí quero facer eu é unha cousa. É o seguinte, mover esa pastiña de tomate, vale, ata abaixo de todo, porque esa pastiña tamén lle toca ese calor e aromatiza un montón. E mirade como facemos sempre, que nesas cabeciñas dos lagostinos se empezan a poñer tamén dunha color moi laranxa, e xunto con esa, pois, todas as historias que teñen na cabeza, vai dar moitísima cor. Así que agora, que eu xa falei da abondo, cóntame, salsa americana que naceu cun bo lubricante galego que ben valería, como se che presenta esta receita a ti agora?
Bueno, teño que probala. A ver, a priori a min gustame todo, xa sabes que non teño problema para probar. Teño Pero que probala. agora falo un pouco a nivel así tamén do Sí. que non sabes ti, ben, do que nos ilustras. Estaba pensando, bueno, xa contei que o peixe sapo ao final é un peixe baixo en graxas, porque é un peixe branco, prácticamente ten proteína, é de fácil asimilación, fácil digestión, o sea, para cando temos problemas gastrointestinais, pues pode ser un bo aliado. Un bo aliado. Pero estaba pensando tamén que como acordaste que ti comentaches moitas veces que tiveras unha experiencia co peixe que fixo que estiveras moitos anos sin comer peixe, Certo, certo. Ademais, canguelo perdido, O sea, isto é unha verdad como un templo. Pois estaba pensando, digo, pois calqueras persoas que polo que sexa non son capaces de comer peixe ou aqueles cativos que están nesa etapa un pouco máis selectivos co peixe e non podemos obrigar, como cubrimos os requerimentos nutricionais que nos aportaría o peixe con outros alimentos? Con isto non quero dicir de non potenciar o consumo de peixe, pero sabemos que obrigar non funciona, non? Sí, Entón, neses sí. casos, como podemos cubrir? Bueno, pues, por exemplo, claro, xa sei por onde vas, con un peixe que non teña espiñas. Sí, tamén. Pero si non comemos ningún peixe, porque ás veces collemos a versión alimentaria a todos os peixes. Sí. Hai xente que sí. Imagínate, porque eu o mítico, que este como non ten o guarralla, que ten así como ese cartílago, xa non ten espiña, xa non me dá tanta avería na cabeza, sabes? Claro, pois, por exemplo, cousas que ten o peixe que non teñen outros alimentos ou que non está tan extendido noutros alimentos, por exemplo, é o iodo. O iodo está presente en alimentos de orixe marino. O que podemos facer se non consumimos pescado é consumir sal iodado, por exemplo. Ou algas. As algas é un pouco máis peliagudo o tema das algas, porque hai certas variedades de algas que teñen unha elevadísima cantidade de iodo, algunhas 20 veces máis do recomendado para un día e poden afectar o funcionamento da nosa tiroide. Vale. Recomendación xeral non, sí que é verdade que a poboación asiática, por exemplo, está máis acostumada ao consumo elevado de cantidades elevadas de iodo, pero aquí non. Non é algo que recomendamos así para o día a día. O sea, ollo cas algas tamén, non? O sea, vale, con algún tipo sobre todo. Con algún tipo de alga, Vale. Como decía, o sal iodado, por exemplo, non vai a ter problema, aportamos ese iodo en pequena cantidade, claro, estamos falando de consumir pouca sal. Sí, me sei pouca sal, pero esa sal que esa iodada non é mala idea. Eu recordo que miña nai sempre compraba a sal iodada. Sí, a verdade que sí. Outra cousa que ten o peixe, pois son proteínas. As proteínas as podemos obter de outros alimentos, poden ser os ovos, poden ser os legumes, vale? Pois a carne, xa sei, pero eso xa sabemos todos. Vale. Despois, outra cousa, a graxa do peixe, por exemplo, é rica en omega 3. Onde podemos obter estes omega 3 se non consumimos peixe? Dalle. Por exemplo, nas noces, nos froitos secos, nos verdad? froitos secos, nas sementes de chía, por exemplo, remolladas, vale? Que bueno, o que é imprescindible é o nutriente, non o alimento que contén o nutriente. Entón, se polo que sexa, estamos nunha época que non podemos tomar un alimento, vamos a ver que nutrientes ten e cales non estou cubrindo e os aporto con outros alimentos. Con outros alimentos. Bueno, pois é unha maravilla, porque así, se tistes unha teima que como a ti ven eu, xa os deixo, ahora a todo mundo pode tela. Se eu non a tivera xa sería un pouco diferente. Pero bueno, isto como sempre. Sí que é verdad que un dirá, como fago? Pois mira, aí tes un montón de trucos para diferentes historias que ten o peixe, que de todas formas acabamos de darme unha clase teórica brutal, pero o que me deixa pensando é que o peixe ten moitas cualidades, Sí, claro, sobre todo... Estás falando de iodo, estás falando dunha cousa, da outra, todo iso ten o peixe, non? O iodo está presente case exclusivamente en alimentos de orixe marino. Ameixas teñen moito, tamén falamos un pouco dese sabor, desa historia, é certo, E o iodo está involucrado no normal funcionamento da nosa glándula tiroidea, que ao final é un termostato do corpo. Vale, eso é maravilloso. Mira un momento, antes de que sigamos a falar do peixe, do pescado, dunha cousa, do outro, de tal, mirade, agora, que isto empezou a tostar ben, collo este revirigancho que teño por aquí, vale, damoslle esa voltiña, mirade como esta historia de tostar todo é unha auténtica maravilla, e agora o que vos dixen, esta base, vale, perfecta, de un bo alcoliño, vale, eso é. Aquí como non é moi grande, non temos que queimalo. Moitas veces que flamexamos, facemos unha cousa, calquer tal, non fai falla, simplemente flamexar é un pouco así como bonito para o cociñeiro, pero aquí vapora exactamente igual e vai ser igual esa queimada. Aquí, unha vez que temos eso e deixamos que afonda un pouco, o que vou facer eu é coller esta tina de auga un pouco máis pequena, non pasa nada. E vou na meter aí, vale? A auguiña que imos coller desta maneira, xa veredes, para botar de allí. E xa vos dixen, hoxe non botamos moitísima, Por qué? Porque precisamos directamente que eso se vaya concentrando pouco a pouco. Canto menos agua, máis sabor. Vale, tamén podemos facer unha cousa. Se queremos extraer toda a historia que ten isto
extraela perfectamente, un poquinho máis ainda vou meter. Despois de coalo, por certo, que isto vai truco do almendruco, para quen non viu esta chevou outra vez. É importantísimo, ten lume, sí, que o caldo de peixe non ferva máis de 15 minutos. 15-20 minutos, non máis, vale? Despois sacamos sabores que non nos gustan. Así que nós, esa pouca auga, máis que suficiente, deixamos por aí. Vamos a coller unha tapiña. Esta, por exemplo, tamén. E eso está prácticamente posto. Cuidado que se me vai queimar as miñas amigas. Mira, así me gusta. Porque isto ten lume de ben. Así que, vale, outra ceboliña, non pasa nada. Non está, mira, está así no punto, hai que buscalo rapidamente, hai que botarlle tamén o allo. Sabes como vas facer? Se me faz o seguinte, que é relar ese tomate, xa eres a bomba. Parto medio, non? Sí, porfa. Caramba! Toma, caramba! Espera que chos parto eu aquí, sin problema ningún. Chos parto co coitelo grande, que é moito máis sinxelo. Traemos aquí. Veña, faime aquí, facemos así. Mira, maravilla. Maravilla. Este tomatiño vai para dentro. Aquí o que estamos a facer agora é ese pochado que sempre nos gusta tanto, con esas verduriñas. Hoxe, por exemplo, se vedes, mira que parece que eu non dou puntadas en fío. Por que estou facendo esta historia con tal e non lle boto pemento, por exemplo, hoxe? Porque é tan delicado o sabor do peixe, tan delicadiño, tanta historia, que gústame que sexa desa maneira, así tranquiliño. Cuidado con isto. É verdade, nunca pensara niso, pero estaba pensando ahora en platos de peixe, sí que é verdade que o pemento non está normalmente nos sofritos dos platos de peixe. No, pero por ese sabor da que estamos a falar, veña que isto está tal. Porque xustamente o que queremos é que o sabor iodado, o sabor do peixe, que é moito máis sutil que da tal, porque ten unha graxa totalmente diferente a da carne, non? A da carne dun cocho, por exemplo, que é moito máis saborida, do cocho dá bastante máis potencia. Entonces o pemento aí non mata. Pero se estamos a coller, aquí hai que ter tino, mirade. Cólleme ese viño, porfa. Porque ese viño vai vir para aquí, así que non temos problema. Vamos cortar un pouco esa calorciña cun chisco de viño xa para aquí. Veña. Eso. E si, non botamos pemento por iso. Porque queremos que este paseniño, que vaya tranquiliñamente e que non afecte o sabor do pemento, o sabor, neste caso, do noso peixe. Así que, agora, rapidamente, o que facemos, podíamos tamén, como mira, isto fago porque non lle gusta moito a Lidia o cacharro este que rela. Non entón, entonces eu digo, mira, pero nós aquí na casa, que tamén hai xente que non ten ese aparello, facemos unha triscada. E agora importante, como eso ten que ferver 15 minutos, ainda non rompeu a ferver porque a auga estaba fría, que acabo de coller fría, imos esperar a que eso vaya pochando xunto co tomate que me vai dar aquí Lidia máis lo allo. E despois imos regresar tranquilamente, vale, facendo un plato que xa veredes, porque despois, claro, o peixe como sempre, isto é importante, na casa que apuntamos que estamos nun programa de cociña, O peixe, igual que o caldo, non quere moita cocción porque saca sabores amarguexos e tal, tampouco queremos que o noso peixe se pase de cocción, vale? Polo tanto, vamos a darlle unha pasadiña despois nunha historia con un pouco de fariña e meterémolo por aquí, sin ningún problemiña para facer todas as cousas. Pero, recordade, nos últimos intres, primeiro, guisar ben, ten unha boa salsa, unha boa historia, un bo caldo con ese tomate e con ese cor, que xa veredes que cor lle vai quedar, e pouco máis. Así que, meto tomate pa aquí, deixamos rustrir un anaco e nun chisquilichasqui. Estamos aquí, xa verás, ó, como que non? Vamos, veña. Esto pa aquí. E isto por aquí tamén que temos que seguir traballando, Mirade como está a historia. O caldo, vaya caldo, vaya caldo. Isto que non se nos queime, xa lle podemos dar viño. Viño. Outro pouquiño, veña. Non salpiques. Teño aí a Lidia pelando patacas, porque isto vai levar unha pataquiña así ao final de todo. Mirade como rustrimos isto pouquiño a pouco. Vale, con ese viño fora, entendo todo isto por aquí, o primeiro que facemos é o seguinte, mirade. Un chisquiño de pemento en pó, rapidamente. Un par de cayenas, non as vamos a meter antes porque non queremos que picara. E rapidamente un chisquiño deste caldo, mirade. Eso é, a xogar, o caldo está quente, así que vai seguir fervendo de seguido. Caldiño que, como vos dixen, como moito despois, podemos empezar a que? A facer unha infusión con el, pero 15 minutos, 20 apagamos e deixámolo aí tranquilamente, vale? Colámolo e temos esta auténtica historia. Mirade que corre. Por aquí, para seguir traballando no noso, o que facemos é o seguinte. Mirade, lume para esta historia porque vamos a aquecer un pouquichiño, tostar un pouco esas abelás, vale? Unha picada, como che gusta a ti, que tal, que sei que che vai.
pa dentro. E vai a dar tamén un toque tamén de espesor a isto e empregamos moita menos fariña, porque realmente levaba unha especie de rux. Pareceme estupendo utilizar froitos secos así como espesantes. A min, sí ou non? Vale, pois aí estamos. Aquí, cousas que estemos de acordo moito mellor. Isto para aquí, e isto chega para aquí. Por qué? Porque iso ten que cocer paseniñamente, lume pequeno, veña, e isto tamén lume pequeno para botarlle, que? Imos fritir isto. Vale, pero fritir non, un pouco pasar, un pouquiño de fariña de nada, vale? Isto sacámolo, xa non precisamos máis. Temos aquelo no seu aspecto total. Mira, hai cousas que moitas veces tal, cando ten así esa cor, mira que xa está como trabando, e simplemente ten verdura, verdura e verdura, a ver si con bastante tempo, con tranquilidade, vale? Así, feita, e con esa agora ese chile, esa cayena sequiña que lle está dando un punch que non vexas, vale? Eso a tostar. E aquí, chisco de aceite. Se me colles unha bandexa branca que teño, unha bandexa negra que teño tamén por aí, a táboa, eso é todo xunto. Imos facer o seguinte, xa verás. Gracias, Lidia, eres unha auténtica maravilla. Aquí, isto, imos empregar para facer un rebozadiño que sexa máis limpo para nós, e imos cortar rapidamente isto. Mirade, as faceiras, vale? Aquí as temos. Mira que corte. Perfecto, eses cachiños, non quero darlle... É que mira que cousa, non é por mal, pero teño lume aquí, vamos a meter lume tal. Sabes por que che dicía antes eso de que non hai alimentos imprescindibles sino nutrientes imprescindibles? Por que? Porque moita xente, eu vexo que sobre todo nais e pais, con respecto aos seus cativos, cando non comen algún alimento que se considera saudable ou nutricionalmente interesante, se obsesionan con que teñen que comer ese alimento se non lles vai a faltar algo, non? Chega a tal extremo moitas veces a preocupación que tendemos a obrigar a comer, ao final sabemos que ese non é o xeito. Por iso decía que, si por lo que sexa, si temos unha alergia alimentaria, unha intolerancia alimentaria, temos unha alimentación, digamos, máis restrictiva, porque temos un fillo moi selectivo comendo, ou por calquera cousa, sí. Pois que saibamos que esos nutrientes se poden obter de outros alimentos, que non nos obsesionemos con que ten que ser ese alimento. Pois buscamos consello profesional e obtemos esos nutrientes de outros alimentos. E veña, e tira que vai, e comer, e saber, que o saber non ocupa lugar, hai que saber aprender todos os días. E moitas veces, pois mira, o que vos dicía antes, cando empezamos, se non aprendes un pouco de cociña, aprendes un pouco de nutrición, tamén é importante. Mira, de sal, un chisco de pementa, enfariñamos rapidamente, xa veredes que cousa tan sinxela, e directamente facemos esta historia. Pa aquí, sempre o peixe sequiño, vale? Importante, na casa. O peixe sequiño. E pa dentro. Imos darlle unha pequena rustrida, lume tranquilo, xa veredes, unhas chaparretiñas para que leve o mínimo de aceite posible. Isto vai levar de aceite, Dios mío, de fariña, que se vaya facendo ben. Estes cachiños, inda que son así como tal, son bastante, non correosos, pero duros. Queren tamén levar a súa cocción. Canto menos pelexo teña, importante isto dicilo na casa, menos encoirará, vale? Porque como ten carácter retráctil esa pel que ten por riba, polo tanto, cando pillan un pouco de calorciño, igual fan así, encollen un pouco. Non pasa absolutamente nada. Esa dentada, esa cousa duriña que teñen, casi é o máis mítico e típico deste peixiño. Vale, por aquí, fora, sempre tendo en conta, mira como está a Lidia, nestas historias xa outro día explicou o do ovo, tal, limpeza, xa non son o único, tiquismiquis. Tamén temos a Lidia, tan é tiquismiquis como a mí. Eso aquí para quedar ben, que na miña casa. Bueno, isto tamén pasa un pouco a mí, non te equivoques. Vale, mira que salsiña aquí. Esto, mira. Oh, que se nos queiman. Non, queimáronse. Mira, estamos aquí a falar e queimáronse, así que vamos a facer unha cousa. Colle outras que teño aí unhas abelás, onde haberá, nun deses cunquiños, deses armarios, ten que haber unhas abelás. Non te preocupes. Que facemos eso, poñémonos a poñer. Home, eran 4 ou 5, pero mirade, ese queimadiño que temos por aí, eso vai a estragar totalmente o sabor. Polo tanto, que facemos o seguinte, deixámoslo por aquí. Mira, encontraches, nesta cociña encontrase de todo. Volvemos a empezar. E agora, avísame. Non me metas tanta historia que non me avisache, aí se me foi. Non aviso porque... Hai que botarlle a culpa a alguén. Coita, hai que botarlle a culpa a alguén. No, que se me equivoco, botas a culpa a mí. A culpa foi túa, porque me entretuviche. Dale, mira, aquí, eso pasa nunha cociña, eso en 4 meses. Damos unha voltiña a isto é importante, que se nos pasou unha cousa porque non se nos pase o protagonista, que estos son 4 ou 5. Mirade, tamén pasa nas casas tal, aquí. E agora, con isto, facemos o seguinte, cólleme aqueles lagostinos. Pa dentro, por este lado, mirade, que se empecen a facer tamén nese calor, casi como cando fai o valenciano a paella, verdad? Que está así, medio facendo no seu sitio. Metemos un chisco de aceite por aquí,
facemos o seguinte, un chisquiño de sal, e isto está para acabar. Que nos pasa a nós? Pois, ademais de non querer que se nos volvan a queimar as abelás, por suposto que non, imos ter un pouco máis tino delas, aquí collemos o seguinte, teño esas pataquiñas limpas, verdad? Sí. Pois vale, perfecto. O que facemos é empezar a botar o caldo. De feito, vou botar así. Porque isto agora quero que reduza un pouquichiño. Polo tanto, facemos esta historia, metemos, despois se precisamos un pouquiño máis, subimos lume. Isto prácticamente é simplemente darlle unha volta a estes lagostinos, xa casi apagar, porque vai ir o último de todo. Sí, señorito, eso é. Isto está apagado, Aí, ti ahora estás comigo como estás, pero sabes que pasa? Que Xa está apagado. te quitei lume porque ten o propio calorciño da tixola, entonces entre un anaco volvo a subir, pero ese calor xa estaba, se non volves a queimar, xa botas así de contado, home logo. Vale, agora sí que podemos meterlle un chisquiño. Aí está, feito. Isto prácticamente tamén. E mirade, rapidamente, como chasquechear, como pa o caldo. Cando fai todo o mundo o caldo que di, como é escachar pataca? Pois isto, darlle ese corte que tamén nos axuda a dar ese un pouco de toque á nosa salsa, de gordura, vale, de espesor, que moitas veces, igual non o falamos, pero a gordura, o espesor, a historia que lle queres meter é basicamente polo algo palatal, porque fai que esvare máis lentiño polo padal, polo tanto queda máis ese saborciño. Se fora como auga sola, pois non pasaría eso. Entonces, estamos intentando conseguir que un pratiño que non ten nada máis que facer 4 cousas, despois teña esa textura, sen polvos máxicos que che dixen outro día nin nada, para que todo o mundo rabee na casa. Unha textura espesa queda máis tempo na boca, quero decir. Xusto, non se pode explicar mellor, ves? Eu estaba encontrando a tal, xusto. Esvara máis lento, máis tempo na boca, máis disfrute, máis todo. Que licuá. Pois así, pataquiñas, limpiñas, mirade, pa aquí. Así van, perfecto. Eso é. Voltiña a esas abelás que directamente xa están medio tostadas. Teño por aquí e tal, xa sabes que machuca neste territorio, é quen é a machucadora. Perfecto, apagamos ese peixe. Perfecto, isto, por aquí, mirade. Metemos, non te queimes, Iván, aí estás, deixamos por aquí, lume que se poña é aquí. O único que temos que facer é darlle fervida rápido e isto directamente en 5 minutos, porque non vai levar moito máis, meter todo esta faceira, todo este tal, para meterlo aquí un pouco de perexil, esa picada, e chisqui, lambendo, e chasqui tamén, veña. Hoxe cociñamos faceiras de peixe sapo á mariñeira con lagostinos. Comezamos facendo un caldo coas espiñas do peixe, as cabezas dos lagostinos, un par de allos enteiros, unha cullerada de pasta de tomate, un chisco de coñac e o verde das ceboliñas para cociñar uns 15-20 minutos. Mentres, rustrimos a ceboliña, os dentes de allo, os tomates relados xunto cun chisco de viño e cociñamos uns minutos para de seguido incorporar a cayena, pemento doce e o caldo aos poucos. Por outra banda, collemos o peixe sapo para pasalo por fariña e dourar nunha tixola xunto aos lagostinos, para reservar, ao mesmo tempo que tostamos unhas amendoas para machucar. Agora, incorporamos as patacas escachadas e pouco despois o peixe xunto cos lagostinos e o mallado, deixando uns 5 minutos máis. Unha choiva de perexil picado por riba e a papar! Ai, Dios mío querido, que cousa tan sinxela é cociñar con un pouco de cariño, como digo sempre, e facer as cousas como se teñen que facer. Aquí, unhas faceiras de peixe sapo, unha pataquiña e, eso sí, un caldo. Vaya caldo, Unha especie de salsa americana que fai que esta mariñeira de faceiras de peixe sapo este noutra dimensión. Rustrido pequeno, esa velá e mira como lambe. Estas son as faceiras do peixe sapo a mariñeira do Estache Bo. Auriño!